Goberno e sindicatos pecharon un acordo para ampliar os permisos laborais e crear 2 novos dereitos para os traballadores neste 2026, unha medida que está no aire e que deberá ser aprobada no Congreso. O acordo contempla 2 novos permisos. O primeiro, de ata 15 días laborables, permitirá acompañar a familiares en coidados paliativos. O segundo será un día para acompañar unha persoa no proceso de eutanasia, mesmo sen necesidade de vínculo familiar. Ademais, búscase ampliar o permiso por falecemento dun familiar, que pasaría 2 días actuais a un máximo de 10, e que poderá repartirse ao longo das 4 semanas posteriores ao falecemento. Unha medida que, para moitos, resulta ser algo alentador. Bueno, opino que fai falta. Un familiar hai que despedir. Me pareceme normal. Creo que sí, incluso si fose máis, sí, probablemente, desde pero como un primer paso super necesario e super a favor. Vale. Sí. Ademais, seguramente, cando nesas situacións moita xente se pide a baixa porque é imposible reincorporarse nesa situación, entón, ao final, o que fai é simplificar o proceso para esta xente, claro. Para outras persoas, en cambio, non resulta necesario precisar de tantos días para pasar o duelo. Hai quen califica de abuso solicitar tantas xornadas. Pues me parece muchas veces que es un abuso, te lo digo claritamente, porque ahora lo mismo las bajas, eso tenía que estar un poco más mirado, porque te digas que te duele aquí, te tires 6 meses, es una pasada, y eso no se puede costear. As opinións son diversas, dende os que consideran que con 5 días son suficientes ata os que suman ata un mes. Pues yo creo que con 5 está bien. Porque muchos no lo cogen ni por el luto de sus padres, sino para el beneficio de ellas. Depende ás veces das circunstancias tamén de cada problema que haga. Porque non é o mismo, por exemplo, unha persona que está fora e lle morre un familiar, seu pai, súa nai, unha fillo, en fin, son problemas distintos a un accidente, por exemplo, como vemos estes días, son complicados. Pareceme poucos, incluso 2 ou 4 días, me parecen poucos incluso. A ver, Justos a decir, eu diría un mes probablemente. Cantos máis mellor, porque ao final, pero claro, eso vai ser complicado, pero... Bueno, un mes. O acordo foi pechado sen a patronal, que rexeitou a proposta, mentres que desde o Ministerio de Traballo lamentan a súa negativa e defenden que se trata dun avance en dereitos laborais. As novas medidas deberán agora superar a tramitación parlamentaria para poder entrar en vigor ao longo de 2026.